honor, un placer poder estar aquí para recoller un premio tan importante polo que conleva, polo significado que ten. Grazas, Cogade, por este premio Creer no Movemento Veciñal e grazas especialmente á Federación de Asociacións Veciñais de A Coruña e Área Metropolitana na súa voz, a presidenta Luisa Varela. Gracias. Como cidadana, como xornalista, sempre considerei que o papel do movemento veciñal era fundamental na nosa historia recente. A súa voz foi, e seguirá sendo, así o penso, fundamental para canalizar as preocupacións, os anhelos, as demandas, as reivindicacións de todos, polo ben común. E sempre o fan, que iso é moi importante, creo eu, subliñarlo, de forma solidaria e voluntaria. Eso non ten prezo. Eu sempre pensei que unha rúa, un pobo, unha cidade, unha aldea, avanzan si teñen a todos os seus habitantes xuntos, unidos. E o movemento veciñal é unha clara, precisamente, realidade nese senso. Dende fai moitos anos estamos, digamos, asistindo estes días ao 50 aniversario da morte do dictador, tamén da proclamación da democracia, da monarquía, en fin, esas cousas, non? Que todos vemos a través dos medios de comunicación. E os medios de comunicación teñen, penso eu tamén, que estar moi atentos á hora de escoitar a escoita e dar a voz a quen representa a todos os veciños e veciñas. Por qué? Porque eles siguen estando aí, poñen a voz e siguen sendo, digamos, elementos fundamentais, incluso por encima de dirixentes políticos e das institucións, cuya resposta chega a veces tarde, demasiado tarde, ou non acaba de chegar. E eles e elas o saben. Así que nada, como nexo de transmisión de todo o que queremos ou desexamos para avanzar, para ter unha sociedade mellor, ese servizo público mellor, pois moitísimas grazas. O gallá que as novas xeracións tomen boa nota deste esforzo incansable, ese estar aí, ao pé do cañón, pois, eso digo, tomen nota e sigan precisamente esa línea. Penso que os medios de comunicación, Iván, compañeiro, teñen que estar aí ao pé, o pé precisamente para darlles voz. Eu que moderei centos de debates ao longo da miña traxectoria profesional, sempre por ese convencemento intentei darlles voz, convidalos para que expresaran a súa opinión sobre eses asuntos que nos afectan, que nos interpelan. Así que, bueno, que siga tamén aí nesa línea os medios de comunicación, porque, a fin de contas, veciños somos todos, verdade? Pois nada, grazas. Unha cousa persoal, este premio yo dedico ao meu pai, que está aí, Ricardo Bravo, que é un campeón. Moitas grazas.